Galicia conserva máis de 1000 petos de ánimas por toda a xeografía, pequenos santuarios que son, en moitos casos, auténticos tesouros da arte e da arquitectura popular, e que explican a peculiar relación dos galegos coa morte a través das ánimas en pena. É común atopalos á beira dos camiños, nas encrucilladas ou na entrada das aldeas. Os petos de ánimas son unha das moitas manifestacións do culto aos mortos que se transmitiu de xeración en xeración en Galicia. Empezaron a construírse no século XVI, despois do Concilio de Trento, que revitalizou e estendeu a idea do purgatorio. O medo á morte e o estar penando no purgatorio levaba a xentes, a xente pudiente, a levantar este tipo de monumentos. Pero normalmente os petos de ánimas se lle reza, se lle deixan cartos para logo se recollen e se pagan misas, ou se lle deixan ofrendas como son velas para iluminalos no seu camiño de saída ao purgatorio, igual que se iluminan as tumbas o día de defuntos. Con eso, a persoa que o mandaba facer conseguía que rezaran pola súa alma e que a súa estadía no purgatorio fora moito máis reducida. A meirande parte dos petos que hai en Galicia datan do século XVIII. Co paso do tempo, as ánimas do purgatorio foronse convertendo nunha das maiores devocións presentes na cultura galega. A xente lle reza as ánimas, a xente pide as ánimas. De feito, moita xente ten máis devoción ás ánimas que os santos. E a Igrexa tivo que aceptar, daquela maneira, ese culto que existe en Galicia, esa devoción ás ánimas. De feito, hai un crucifijo, e cando hai incluso, cando a xente pon oposición, pois piden olle, pon oposición, se a xente vai, pois, bueno, pois, se vai a presentarse, pois, metille a súa tarjetiña, pois, mira, voume presentar unha oposición en Silleda, de feito, cando hai oposición en Silleda, isto está invadido de peticións, non? Para aprobar. En Galicia consérvanse alrededor dun millar de petos de ánimas. Probablemente importados de Portugal, a maioría deles están nas provincias de Pontevedra e de Ourense. Tamén os hai nas da Coruña e de Lugo, a excepción da Mariña. En Portugal, o que se chaman as almiñas son moi populares e a súa expansión, penso que traspasou a raya e entrou en Galicia, dai que as provincias de Pontevedra e de Ourense señan as que teñen un maior número de petos de ánimas. Ao final, é outra forma de construción cultural da paisaxe, non? Teñen a finalidade de fixar no territorio tamén a parroquia dos defuntos e de facer visible aos mortos, siguen estando aí. Por eso o cemiterio está pegado á igrexa, onde se fai a festa, por eso os petos de ánimas están aí, recordando sempre o efímero da vida e que os mortos siguen formando parte da nosa comunidade. Xunto cos cruceiros, os petos de ánimas considéranse os maiores expoñentes da arquitectura popular galega. Polo seu valor, están protexidos pola Lei de Patrimonio. Teñen un valor artístico ineludible, teñen un valor religioso porque representan unhas bellas creencias de religiosidade popular que se foron perdendo e forman parte do noso patrimonio cultural e xa que logo hai que conservalos. Non sempre é doado. Roubos e vandalismo ameazan estas pequenas xoias da arquitectura popular que ademais son exclusivas de Galicia. Só hai constancia de algún en Asturias e en León, pero non hai petos de ánimas no resto de España.